Son pouco máis das 11 da mañá e na cociña do Obradoiro de Hostalería do Salnés xa se traballa a pleno rendemento. Hoxe é un día especial, agardan por 16 comensais moi amorosos. Son os agraciados cun sorteo que puxeron en marcha nas súas redes sociais co gallo de San Valentín. Unha comida servida, maridada dende o principio, con todo o que son os cócteles, elaborados polo alumnado traballador da especialidade de bar, de restaurante. Despois servido tamén, xa podedes ver nas mesas perfectamente decoradas. As 8 parellas afortunadas contan cun menú ben saboroso, tan amoroso como mariñeiro. Unha torrija feita con pan brioche empapada en tomate, a que a vamos a acompañar con unha tocineta de cerdo ibérico e logo con unha cabala mariñada. A verdad que para a ocasión. Logo temos unha miloja, nós chamamos unha fantasía de centolo, que leva tamén unha vinagreta de fruta, leva centolo, e despois leva uns puntiños de alioli de sriracha, así un poquinho picante. E queda a modo como se fora un sándwich ou unha empanada, tamén moi exquisito. E logo, para matar o menú, temos un papillot que é de bacalao, leva patata confitada, leva un hummus de berenjena. E como non podía ser de outro xeito polo San Valentín, tampouco poden faltar as sobremesas. Ademais das que están incluídas no menú, tamén crearon esta mesa 12. Hicimos un poco de las cosas que hago yo, cupcake, popcake, galletas, los chicos decoraron y yo los fui guiando un poco, y después hay postres también de cocina. E dentro desa variedade, unha das sobremesas destacadas da velada é o lemon pie. Tiene ese toque ácido del limón, pero a la vez está muy contrastado con el merengue y con una galleta escocesa de mantequilla, que son muy dulzonas. Entonces el probar todo junto es una bomba de sabor en la boca. Ademais, no Obradoiro tamén deseñaron estas caixas, lanzaron 15 unidades que se esgotaron de contado. Non pudo ser que todos a xente que participou no sorteo tivera a sorte de ter a comida, pero para eles tamén lanzamos unhas caixas que chamamos caixas tentación de San Valentín. E bueno, que se agotaron en varias horas. Lanzamos tamén unhas unidades limitadas e que veñen a buscalas ao longo do día de hoxe. No Obradoiro celebran a boa acollida que tiveron estas iniciativas que serven para amosar o seu traballo público. Salientan en especial a boa acollida do sorteo dos menús no que participaron máis dun 100 de persoas.